Ola, moi boas, damos xa benvida a unha nova edición de Informar na que comezaremos dándolle os detalles do plan de xestión do libre marisqueo que a Asociación Rañeiros a Ría vai remitir á Consellería do Mar. Estaremos tamén en Cambados, onde se ven de celebrar a Caravana da Acuicultura. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Modificacións nos topes, cambios nos peches e aperturas e, sobre todo, medidas de rexeneración. Estes son os principais componentes do plan de xestión do libre marisqueo que ven de elaborar Rañeiros da Ría. Finalmente, ningún pósito máis se aderivo aos Rañeiros da Ría para a presentación do plan de xestión conxunta do libre marisqueo. Serán as 6 confrarías que inicialmente constituíron entidade as que asinen este documento, aínda que si llo están a presentar a biólogos de outros pósitos co fin de lograr unha maior unión na ría. Sí, antes tivemos unha reunión que limitamos aos biólogos das outras confradías que non están dentro desta gestión para que tuveran unha idea de como queríamos gestionar o libre marisqueo, todas as zonas. Faltaban uns pequenos detalles que xa acabaron antes de facer e agora xa o temos listo. O que queremos ter unha reunión ahora cos patróns para expoñerlo a eles antes de expoñerlo á Consellería. Esperamos que se acaben unindo ao plan de gestión do libre marisqueo a agrupación de Rañeiros de Ría de Arousa, que finalmente temos que estar todos aí. Os que inauguramos a asociación fomos 6 cofradías, pero eso non quere dicir nada, é dicir, aquí temos que estar todos integrados. Invitouse a esa reunión aos biólogos de todas as cofradías para que sepan o plan que queremos presentar para o libre marisqueo, que aquí non queremos agachar nada, é dicir, que sean as cousas claras e que estean informados das medidas que queremos facer. Ademais da reducción de topes e cambios nas datas de peche e apertura, propoñen diversas medidas de rexeneración como o dragado do río ou o arado de boa parte dos bancos do libre. Que era un dragado do río, que iso teremos que facer un estudio, como Dios manda, de todo, antes de propoñer o que é o dragado, e despois propuxamos os arados que no seu día Ribeira e Masaguiño propuxeron das zonas de outras zonas, o Puebla propuxo Cabío, e me parece que foi a Isla, o Grove e a Cambados propuxeron outro de Boído. Vamos manter igual eso porque vemos que foi unha decisión de todos os patróns da ría que era necesario facelo e vamos intentar empezar por aí. A asociación manexa un orzamento aproximado de 500.000 euros, tendo en conta non só os proxectos de rexeneración, senón tamén a vixilancia e asistencia técnica. Que temos vixilancia, temos asistencia técnica e plans de regeneración levar a cabo. Ao mellor chegar a esa cantidad vai a ser bastante complicado no primeiro ano porque partimos de cero, pero vamos a intentar cumplir os obxectivos os máximos posibles. É dicir, isto non vai a ser de hoxe para mañán, é dicir, isto vai a ser un reto que nos planteamos estas cofradías mínimo de 4 anos, pero non quere dicir que en 4 anos estea regenerado todo. Isto leva tempo porque se vedes nos plans de explotación das cofradías está xe ano tras ano mellorando o que son as autorizacións das cofradías e sempre se están mellorando e leva tempo. É dicir, isto é unha batalla de moitos anos, é dicir, un vía crucis bastante largo. A próxima semana remitirán o documento á Consellería, quen deberá valorar a súa viabilidade. Dependerá tamén de se o resto das confrarías da ría presentan alternativas de xestión, tal e como tiñan adiantado Carril ou Ribeira. A necesidade de coller as rendas da xestión do libre ben ratificada polas cifras. Dende o inicio da campaña, os mariscadores teñen comprobado a escasa produción nos 3 principais bancos de Arousa. Os bancos principales, vouche falar de dous, como é o Boído está moi mal, é dicir, o marisco que hai é de talla pequena, é dicir, a día de hoxe debe haber como 30 barcos traballando, en Cabío
casi que non hai nadie, moi poucos barcos, onde está a maioría da flota é concentrada nos lombos. Nos lombos o que temos é a meixa xapónica, hai fina, pero é de talla pequena, tamén hai babosa bastante, pero de talla pequena, e despois temos tamén bastante reclutamento de berbiricho e non dá a talla. E se temos aí o reclutamento do berbiricho que sempre estamos esperando cara á seguinte campaña a ver se chega a tamaño comercial, pero temos o tema este da martella que nos acaba matando todo o reclutamento que hai aí. É verdad que cada ano ese berbiricho que hai aí vai se facendo máis fuerte ante a martella, pero o que chega finalmente a talla comercial é moi pouco. As confrarías de Rianxo e de Ribeira decidiron pospoñer o plan de explotación da Vieira en Arousa Norte ante as dificultades para encontrar unha empresa de evisceración e as escasas embarcacións con Permex. A intención das confrarías de Ribeira e Rianxo era presentar un plan de explotación da Vieira en Arousa Norte. Para isto sería precisa a realización dun estudo pormenorizado do estado dos bancos nesta marxe da ría. A demora na realización deste informe, así como os numerosos requisitos e as poucas embarcacións autorizadas para a extracción de Vieira en ambos os dous pósitos, motivaron o aprazamento do proxecto ata o próximo ano. Sí, quedou aplazado porque non lle víamos solución de momento para salir adiante, non? Cada vez poñénsenos máis trabas porque había que presentar máis cousas. Ora, últimamente, se non nos chegaba cun tema de viscerado, senón que antes de viscerado había que ter unha depuradora para primeiro depurar e despois viscerar, non? Entón, bueno, complicousenos un pouco o tema. Despois, a parte tamén, se nos complicou polo tema de que tiñamos, nós temos poucas embarcacións, fomos desfacendo dos permes, como non se traballaba. E o noso proxecto era que podéramos, dentro da nosa concesión, porque era para traballar dentro, non fora, senón dentro da nosa concesión, pois que podéramos ir todos como íbamos antes, non? Todos os mariscadores participaríamos, e a parte disso, pois, seríamos regenerando os bancos, non? E íbamos a un sistema de labrado, como se facía antes, a ver se se podía recuperar un pouco máis isto. Pero, bueno, vese que non é así, que cada un ten que traballar co seu permes, non había, de momento estamos parados na negociación, despois veio o tema das eleccións encima, tivemos que parar, pois, estamos así á espera, a ver como a tomar posesión, pois, volver a retomar outra vez todo. A intención das confrarías é seguir a traballar no desenvolvemento deste proxecto o tempo que se busca unha empresa especializada na evisceración da Vieira. Con este fin xa iniciaron os contactos coa xerencia da Lonxa de Ribeira. Estamos en contacto, presentouse un pouco un taldo aquí o noso gerente daqui da Lonxa de Ribeira, Fernando Carreira, que nos dixo, que eu iba a estudiar o caso e mirar a ver se podíamos buscar unha solución, que tamén estaban interesados, e máis outros compradores daqui de Ribeira. E, vamos a estar en contacto con eles a ver se hai maneira de podermos tirar para diante con eso, non? Na actualidade, a confraría de Cambadosa que asume esta tarefa polo que toda a Vieira extraída na ría se comercializa a través deste depósito. Cambadosa que está levando o tema, mas había outra empresa que ahora que tamén está traballando en pequenas cantidades, pero, faixenos moi difícil, non? Ahora temos poucas embarcacións, e as que hai, a mitad delas son de pouquiño porte, de planeadoras, e así, pois, non nos fai faltable levarlo daqui a Cambados, vir, despois o pago é casi aos 3 meses, non é viable para nós. A Consellería do Mar está presente estes días na Feira Internacional de Alimentación de París, unha das máis prestixosas en todo o panorama internacional. 13 empresas galegas participan estes días na Feira Sial de París, fano da man da Xunta de Galicia que conta cun expositor de 270 metros cadrados para dar cobertura a estas firmas galegas especializadas en fresco, conserva e procesado. Durante o seu percorrido pola feira, a Conselleira do Mar destacou a importancia de estar presentes neste tipo de eventos para promocionar os produtos da pesca, do marisqueo e da acuicultura neste escaparate internacional. Este ano levamos estado en 9 feiras internacionais, máis de 130 empresas viñeron acompañando a Xunta de Galicia nesa presentación ante o mundo dos produtos que estamos a facer con excelente calidade na nosa terra. Eu creo que son máis de 2 millóns de euros os que a Xunta de Galicia destina para estas campañas de promoción, pero que son 2 millóns de euros que nos permiten poñer en valor toda a inmensa produción de produtos de calidade que estamos a facer en Galicia. Está previsto que pasen por esta feira máis de 150.000 representantes do sector, procedentes de 200 países. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo.
Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Investigadores e profesionais do mundo do mar participaron na Caravana pola Acuicultura celebrada en Cambados, unha iniciativa promovida pola Universidade de Santiago para analizar o futuro desta actividade. A acuicultura vista como unha actividade sostible e básica para o desenvolvemento das comunidades costeiras en Galicia. Este en esencia o espírito da Caravana pola Acuicultura, unha xornada formativa impulsada pola Universidade de Santiago que trouxo a Cambados a medio cento de persoas involucradas co sector. La idea es promocionar la acuicultura como un producto sano, como un producto seguro y además una producción sostenible. Esencial para la alimentación humana e ao mesmo tempo esencial para o mantenimento das comunidades costeras en Galicia. O encontro serviu para coñecer polo miúdo a actividade e analizar os retos de futuro do sector. Ademais dunha mellora da produtividade, os bancos marisqueiros deben enfrontarse a múltiples ameazas. Arestora, por exemplo, os investigadores traballan na erradicación dun parasito que fai minguar a produción de berberecho. La producción de berberecho en Galicia está seriamente amenazada, especialmente en las rías de Arosa, Pontevedra de Vigo, por un parásito que es la marteliosis, y dentro de este proyecto lo que pretendemos es, desarrollar herramientas para gestionar y controlar mejor esta parasitosis y también desarrollar estirpes resistentes a este parásito. As rías galegas, polas súas características, son únicas no mundo para a produción de moluscos. Para esta caravana da acuicultura apostaron pola da Arousa e, en concreto, polos bancos marisqueiros do Sarrido, ao pé da Torre de San Sadurniño. Na cita participaron profesionais procedentes de distintos sectores. Hemos intentado juntar a los distintos estamentos de la sociedad gallega que tienen relación con la producción, el consumo, la gestión o la investigación de moluscos y por tanto productores, consumidores, restauradores, administración, etcétera, están involucrados en estas jornadas. Esta xornada de toma de contacto co sector inclúe unha visita a unha batea e a un banco marisqueiro de Apé coa intención de analizar os modelos de cría e produción de moluscos. O encontro culminou dun xeito distendido cunha degustación de produtos do mar. Pechamos o noso informar desta semana dando conta do éxito das xornadas da exaltación do berberecho celebradas en Noia. Contaron coa presenza do cociñeiro Paco Roncero. E na degustación popular repartíronse ata 4.000 racións de bivalvo. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. O berberecho de Noia volveu ser a estrela da ría esta fin de semana. A Confraría e o Concello organizaron por terceiro ano consecutivo a exaltación do bivalvo, un dos principais piares económicos da vila, do que dependen directamente máis de 1.200 familias. Unas jornadas que sirven para darle la promoción y la difusión adecuada a un producto de un alto valor culinario y de un alto valor gastronómico, y además un producto que tiene una trascendencia económica fundamental en una localidad como Noia y en las localidades del entorno de la ría de Muros Noia, en la cual pues más de 1.200 familias viven una parte de los meses del año vinculados a esa actividad. O cociñeiro convidado encargado de inaugurar as xornadas foi Paco Roncero, quen tivo ocasión de acompañar os mariscadores nas tarefas de extracción e clasificado do marisco en Testal. He podido estar con los mariscadores en tierra y después en el barco, bueno, ver un poco las diferencias que hay a la hora de recogerlo de unos y otro, pero bueno, hay que reconocer que es una labor dura y sacrificada, ¿no? Y bueno, pero al final ahí está. Y sobre todo lo que me ha gustado mucho es como desde la cofradía cuidan perfectamente para los calibres y que realmente el berberecho que se sirve aquí en Noia sea un berberecho de calidad, de tamaño, de absolutamente todo muy cuidado en todos los sentidos. Y al final esto repercute en la calidad en el producto y repercute en el cliente final, que es el que lo va a consumir. Precisamente, ¿no? O berberecho foi o ingrediente principal dos distintos pratos elaborados por Roncero nunha clase maxistral. O chef insistiu na escasa necesidade de elaboración que precisa unha materia prima de calidade exquisita. Sí que hay que tocarlo muy poquito a la hora de cocinarlo. Yo luego voy a hacer un pequeño show cooking, indudablemente habrá que tocarlo porque hay que hacerle cosas diferentes, pero creo que es un producto mágico. Yo creo que hay pocos productos en el mundo en el que digas no hay que hacerle absolutamente nada, ¿no? El jamón y dos cosas más. Y creo que productos de esta calidad hay que tocarlos muy poquito a la hora de introducirlos en la cocina.
A degustación popular de arroz e empanada puxo o broche final ás terceiras xornadas de exaltación do Berberecho de Noia. A carpa instalada na Alameda abriu as súas portas á 1 da tarde, cando xa se acumulaban longas colas para degustar o prezado bivalvo nas súas dúas preparacións. O primeiro arroz con berberecho xa listo, estamos servindo nel, temos un segundo en marcha e outro máis pequeno sala atrás, por lo tanto temos todo en marcha, todo ok. De forma tradicional, son empanadas de millo de forma tradicional, feita aquí en Noia ademais, as empanadas son feitas aquí en Noia, de forma tradicional, tanto de millo como de trigo. Ningunha das dúas defraudou os asistentes. A min é que me gusta especialmente a empanada de millo, pero reconozo que o arroz está excelentemente preparado. Porque está riquísimo. Os berberechos de aquí, vamos, o melloriño do mundo, A mí, aparte de que ya me gusta la empanada, mira. Aparte de que me encanta la empanada, está de miedo, Bueno, divino, como el berberecho de Noia, como vai estar o noso produto. En total, repartíronse 4.000 racións a €1 cada unha. O fin da recadación é solidario, posto que se destinará ás asembleas locais da Cruz Vermella e de Cáritas Noia. Pensemos que se van a repartir cerca de 4.000 racións e aproximadamente a €1 de donación, pois aproximadamente serán 4.000 €, 2.000 € para cada entidade que nos virán de aquí a final de ano de perlas para os novos proxectos que temos preparados. O bo tempo que acompañou durante toda a xornada, así como a animación musical a cargo do grupo folclórico Cherumía, fixo que os asistentes alongaran a sobremesa nunha tarde festiva. A xornada previa á degustación popular tivo lugar a entrega dos berberechos de honra nun acto institucional presidido pola conselleira do Mar, Rosa Quintana, e o alcalde Santiago Freire. Os homenaxeados nesta edición foron Juan Alcalde Tubío e María Teresa Piñeiro Oca, dous mariscadores que dedicaron toda a vida profesional á extracción do berberecho. Coa entrega destes distintivos, a confraría pretende recoñecer o seu labor como transmisores dos valores do traballo no mar ás novas xeracións. Pola súa banda, a conselleira do Mar destacou o esforzo do Concello da Confraría por poñer en valor o traballo de tantas persoas que xeran riqueza na ría. Insistiu así mesmo na importancia das marcas de calidade e dos selos de sustentabilidade como que promove o Berberecho de Noia. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.